Co obxectivo de facilitar o acceso á vivenda na zona de Valdecorvos, o Concello presentou esta mañá un proxecto pioneiro en Galicia. Consiste na edificación de 36 vivendas a través dunha cooperativa que reterá a súa propiedade durante 25 anos. Por tanto, os usuarios que quisesen optar a estas vivendas deberían facelo en réxime de cesión de uso. O uso ven sendo, neste caso, un dereito real, que está diferenciado do aluguer, sobre todo porque, primeiro, é moi importante, establece un réxime que na cooperativa se presta de autoxestión, é dicir, son os inquilinos, neste caso, os usuarios cooperativistas, os que van a xestionar a súa convivencia e os que se van a ocupar do mantemento das vivendas. Para iso, a cooperativa contará con 3 fontes de financiamento. Dunha achega inicial, que todavía queremos ou estamos concretando, que non sexa unha achega que actúe como barreira para non acceder ao proxecto. Despois, outra fonte de financiación xa son esas axudas, que nos lle calculamos pola superficie da vivenda duns 27.000 euros por vivenda, e despois está o financiamento que, digamos, cunha entidade de crédito, cunha entidade financiera que poría o resto. Este programa de fomento de vivenda en aluguer é unha realidade xa noutros países de Europa. En Pontevedra, o importe que pagaría o usuario a cooperativa nunca podería superar os 450 euros. Ademais, ao cabo de 25 anos, podería facerse coa propiedade da vivenda. A través das axudas, ti podes ter unha vivenda que é económicamente moito máis accesible cunha vivenda dese tipo, dese mesmo tipo, en propiedade. Porque, entre outras cousas, ti xa terías que poñer o 20% do prezo da vivenda do teu peto, digamos, e despois, logo sí, afrontar a hipoteca que se aquí, digamos, que o elemento fundamental e o que permite ese acceso en mellores condicións económicas son as axudas. Para os que estean interesados nesta nova proposta pioneira en Galicia, o Concello dará o luns 11 de marzo unha charla ás 8 da tarde na Casa da Luz para explicar todos os asuntos en torno a esta nova modalidade de aluguer.